As fachas volverán a alumear mañá a veciños e visitantes na parroquia de Castelo, no Concello de Taboada. Máis de 30 fachas, semellantes a esta, arderán mañá pola noite no Castro de Castelo. Revívese ali ano tras ano unha ancestral costume da cultura castrexa e utilizábanse ben para establecer a comunicación entre distintas poboacións ou ben para comunicar eventos festivos. Eu creo que esa tradición que se lle supón de comunicación de eventos festivos sigue viva, hoxendía en día a parroquia de Castelo sigue a mantendo e os dos arredores acudimos, como facían os antergos a festexalo cos, cos veciños. Para cumprir coa tradición, os veciños de Castelo elaboran con madeira e agucios as fachas que arderán este mércores. A xente xa ten todas as fachas feitas nas súas casas, Maña, no transcurso do día, subimos pa cima do castro, as poñemos arredor do castro, facendo un círculo arredor do castro, e despois pola noite, a partir das 11.30 da noite, lles pegamos lume. A tradicional queima das fachas complétase cunha gran pulpada e unha verbena. Esta é unha festa de interese turístico galego que conta co apoio da Deputación e da Fundación TIC.